Boas tardes e benvidos aos lunes de Ateneo. A temática das drogas foi pouco debatida nesta sesión dos lunes, pois na actualidade a súa repercusión na sociedade non é comparable a que se produciu entre os anos 80 e 90. Pero isto non quere decir que teñamos que baixar a garda en cuanto a súa relación coa saúde. Neste momento, ademais, aparecen outras situacións que disparan as alarmas dos cidadáns cando nos medios de comunicación aparecen reflectidas a presencia de drogas en sitios inesperados e pautas de consumo extrañas. Últimamente, a súa aparición nas augas residuais das cidades ha xenerado unha alarma entre a cidadanía. Na miña opinión, non provocada polos científicos, senón os propios medios que dan a noticia dun xeito sesgado. Pois ben, para clarificar esta situación temos connosco a José Benito Quintana, doctor en Química pola Universidade de Santiago de Compostela, realizou su postdoctorado en la Universidad Técnica de Berlín, regresando a Galicia en el año 2005, inicialmente como investigador Parga Pondal y posteriormente como investigador Ramón y Cajal, en donde ya se incorporó a la Universidad de Santiago de Compostela. Actualmente es profesor titular en el Departamento de Química Analítico e actúa como secretario do Instituto de Investigación en Análisis Químicas e Biolóxicas da USC. Ten publicado máis de 130 artículos en revistas científicas e múltiples capítulos de libros e é membro do panel editorial da revista Science of Total Environment. Ten liderado diversos proxectos nacionais e internacionais. No ámbito do análisis de aguas residuais con fin epidemiolóxico, destacar que é coordinador da rede española ESARNet desde a súa creación en 2017. No cuadro do cal, coordina o proxecto financiado por la Delegación del Gobierno para el Plan Nacional sobre Drogas, exploración del agua residual como indicador complementario, rápido y objetivo para medir el consumo de sustancias de abuso. Desde el año 22 lidera tamén el paquete de traballo encargado de seguir o consumo de sustancias de abuso dentro da rede RIAD-PAT, financiada polo Instituto de Salud Carlos III. Agradecerlle a súa disponibilidade, que foi inmediata, incluso con un cambio de datas que se prestou facilmente, e tes a palabra. Vamos a colocar isto o mellor posible, formato cantante. Bueno, o primeiro de nada, pois, boas tardes a todos, gracias por estar aquí, bueno, gracias ao Ateneo e a Manolo personalmente por invitarme a vir aquí e contarvos un pouco esta historia. Bueno, vamos a empezar entonces. Bueno, o primeiro que vou facer é, eso que vedes aí, é declarar os meus conflitos de interés que non hai ningún, non traballo para ninguna farmacéutica, para ninguna empresa de bebidas alcohólicas, que me financia pois son entidades públicas, así tamén aproveito e agradezo yo a financiación. Tamén, pois, bueno, isto se deixa para o final, pero me gustaba empezar por aquí, que agradecer á xente que traballa no noso equipo, porque isto xa é un traballo de moito tempo, pois ao grupo de investigación de Cromchem, bueno, especialmente estas persoas que vedes aí, a Charo, a Rosa, a Andrea, a Xiana e a Carlos, que son os que están traballando agora mesmo nesto, ainda que habría máis xente. Tamén a outros compañeros da rede Sarnet que vos contarei agora, e, bueno, as xestoras das depuradoras que nos facilitan a vida, e, bueno, estando en Compostela especialmente a Viacua e o Concello de Santiago, porque, como veredes, levamos máis de 10 anos facendo isto e a veces ten titulares na prensa que son problemáticos, como comentou Manolo, e, bueno, levamos xa, eu creo que 4 partidos políticos diferentes a cargo e seguimos con isto, o cual eu creo que é excelente para todos. Bueno, dito isto, vamos a empezar a falar das drogas, vale? Claro, eu non vou definir o que é unha droga, teño aquí un catedrático, bueno, emérito, pero da igual, de toxicología forense, pois claro, non o vou facer porque vou quedar en ridículo, claro. Pero claro, o que si vou preguntar é qual é a droga máis consumida en España? A cocaína. Correcto, a cocaína non, é o alcohol. Vale, estas son as enquisas do último ano do Plan Nacional sobre Drogas. Un 80% máis ou menos das persoas enquisadas consumiron alcohol unha vez no último ano. Tampouco é que dramatizar. Despois está o tabaco e, como vedes, a primeira droga ilegal é o cannabis. E despois temos os fármacos
que hai bastante abuso de psicofármacos, e despois está a cocaína, éxtasis, etc. O sea que primeiro están as sustancias legais, e pode decir, bueno, pero o alcohol non é unha droga. Pois, bueno, a realidade é esta. Isto é o que está publicado en The Lancet Oncology, que, bueno, The Lancet é unha das revistas máis prestixiosas de medicina, e dice que un 4% dos cancros están asociados á bebida de alcohol, e non só aquelas persoas que beben moito alcohol, que as que beben moito pues teñen máis risco. E tamén dice isto, que non hai ningún consumo seguro de alcohol. Todos consumimos alcohol, pero o que non podemos é enganarnos e pensar que o alcohol ten propiedades favorables, que consumir uns vasos de viño tinto pues, son xeniais porque me van a mellorar a circulación. Pois a mellor, en algún caso especial, axuda, pero os efectos adversos son peores que os favorables. Bueno, dito isto, tamén hai que ter en conta que aí vos presentei unhas poucas, pero a cantidade de drogas que poden chegar hoxe en día ao mercado ilegal é enorme. Como vedes aí, isto é, bueno, datos do Observatorio Europeo de Drogas e Toxicomanías, e vedes cuántas sustancias novas entraron no mercado nos últimos anos. Vedes aí un pico en 2014 de case 100 sustancias novas, é dicir, o ano que ven, no ano seguinte, pois, se hai 99, son 99 distintas ás do ano anterior. Por qué? Porque se van prohibindo sustancias, van entrando outras novas parecidas, hai unha certa picaresca, vamos a decir. E, como vedes, se acumulamos todos, pois hai moitas posibles sustancias que entran no mercado. Entonces, temos unha situación relativamente complexa. Como se mide o consumo de drogas? Pois, bueno, supoño que a maioría os sabedes, pois o principal indicador son as enquisas, que en España hai dous, a enquisa de poboación xeral, que se leva a cabo cada 2 anos, e despois temos a enquisa a persoal, a estudantes, que tamén se leva a cada 2 anos, e despois hai outros indicadores, tratamento por consumo de drogas, urxencias hospitalarias e algúns outros que son xa non tan relevantes, pero tamén se utilizan. E, bueno, estou orgulloso de decir que desde o ano pasado tamén as augas residuais son un novo indicador, porque xa entramos no informe do cannabis do ano pasado e este ano vamos entrar no informe xeral de consumo de drogas xerais, vale? E xa fai máis de 10 anos que contribuímos ao Observatorio Europeo proporcionando datos que están disponibles aí nesa web. Si tedes interese, podes entrar aí e ver cual é a evolución do consumo de drogas en Santiago de Compostela nos últimos 11 anos, creo. Unha semana, hai que ter cuidado tamén cas conclusións que sacamos. Bueno, drogas e auga residual. Por que a auga residual de drogas? Pois a resposta é fácil, pero, bueno, vou vos contar un pouco a historia de onde ven isto, non? Bueno, isto empezou en 2001, como vedes aí, este señor de aí, Chris Dalton, que traballaba na Axencia Americana do Medio Ambiente, deuse conta de que naquela época se estaba estudiando moito os fármacos nas depuradoras, como se eliminaban e como chegaban ao medio ambiente polos seus efectos adversos no medio ambiente. E se viu que había unha clara correlación entre o que se prescribe e o que pedimos nas aguas residuais. Pasteur Celóxico dixo, pois, se isto vale para os fármacos, tamén pode valer para as drogas. E realmente non se levou á práctica hasta 2005, onde estes investigadores, Sara Castiglioni e Torres Zuccato, publicaron a primeira demo de que isto funcionaba. Coa cocaína, e despois estenderon a máis sustancias. Bueno, en 2008 viñen eu a USC, como comentou Manolo, daquela tiña máis pelo, é unha pinta, bueno, non sei se parecida a do boneco de aquí. En 2011, xa nos levábamos uns anos traballando, foi a primeira reunión europea onde varios investigadores en Europa se reuniron, entre eles nós, para facer algo conxunto. E saliu o primeiro estudio conxunto. Eso gustou e empezou o Observatorio Europeo a apoiarnos e despois montamos a rede nacional e fai pouco veu a epidemia esta que todos coñecedes e probablemente a todos vos sone o das aguas residuais. Agora, se vos lo hubiese preguntado antes do 2020, pois eu creo que o 90% non sabíades nada desto. Ben, e como funciona? Pois é moi fácil. Se nós consumimos unha sustancia, sexa unha droga ilícita ou non, ou un fármaco, ou outras cousas, o noso corpo pois vai absorber unha parte e outra parte vai a expulsar pola orina, como estaba originalmente ou metabolizado. Entonces, esas urinas, onde van a parar? Pois á estación depuradora de augas residuais. Entonces, se nos vamos aquí á estación depuradora, que temos? A orina de todos os que vivimos aquí en Compostela, vale?
Por tanto, temos unha sola mostra, un montón de información en potencia, polo menos. E, bueno, a idea é moi fácil, pois eu miro que hai na auga residual e calculo hacia atrás a ver canto se consumiu. Vale? Bueno, isto recibiu varios nomes, dá un pouco igual. Quería poñervos este vídeo. A ver se non capaz. Vale, isto é aquí. Vamos a poñer en grande. Este é un vídeo do Observatorio Europeo que explica un pouco como funciona. Ten subtítulos. Vale, vamos a volver. Bueno, que quería que viras con isto. Este é un vídeo que fixo o Observatorio Europeo para explicar a poboación en xeral como funciona. É a verdade que está bastante ben porque é bastante simple. A min gústame por eso, pero non me gusta porque van ali con un contagotas, collen unha gota e poñen no microscopio. E claro, isto dá a impresión de que isto é así. E a realidade non é así. Despois pasa o que pasa. Eu teño algún alumno moi bo que veo o laboratorio e dixo, pero iso que facedes, collételo, metételo na máquina e davos os resultados. E dixenlle, chao. Isto se me dice alguén que é graduado en química e con moi boa nota, pois é que non sei. En fin, é máis difícil. Como funciona? Pois primeiro temos que coller a mostra. A mostra ten que ser representativa de un día completo, non vale ir coller unha mostra con un momento. O que facemos nós é programar o toma-mostra que toma mostras cada 10 minutos durante 24 horas, de maneira que temos unha mostra que representa ben un día completo, non a mostra calquera. Bueno, facemos unha extracción, facemos unha determinación con un método máis ou menos sofisticado e calculamos a concentración. Este é un pouco un exemplo do que encontramos, non? Por exemplo, este é o que encontrei máis ou menos eu, datos redondeados a primeira vez que o fixemos. Pois 0,2 microgramos litros de cocaína, 0,5 do metabolito, e dices, bueno, isto que significa? Pois claro, se estás acostumbrado e te encontras que o que suele haber de ibuprofeno son 10 microgramos litros, pois dices, ostras, pois hai moito metabolito de cocaína, porque o ibuprofeno é un fármaco que se consume moito, non chega a ese nivel, pero, bueno, a mí me sorprendeu a primeira vez, non? E, como decía o vídeo, pois cocaína, como vedes aí, se metaboliza e realmente non o que medimos é esta sustancia de aquí, vale? Eso evita erros tamén. E, bueno, con este exemplo, vos vou explicar un pouco como van os cálculos. Simplemente que, sabendo o metabolito, nós podemos calcular desde a benzegolioconina ata a cocaína, vale? E, como vedes, temos marcadores para moitas sustancias, vale? Pois, varias drogas. Fixadevos tamén que, por exemplo, no caso da anfetamina, metanfetamina ou éxtase, temos que medir as propias sustancias, non hai un metabolito. E iso ten unhas dificultades das que falarei despois. Bueno, como funciona isto?
paso a paso, pois nada, collemos a nosa mostra, calculamos a concentración, pois esa de aí, e que facemos? Pois preguntamos a xestora da depuradora que caudal chegou de auga residual á depuradora, porque nós collemos a auga antes de depurar, isto tamén é importante. E, pois, por exemplo, 50.000 metros cúbicos día, algo máis ou menos habitual, pois xa sabemos que a esa depuradora chegan 25 gramos ao día de metabolito. E, como sabemos tamén qual é o metabolismo da cocaína, podemos calcular hacia atrás. Multiplicamos por 3,6 e, por tanto, sabemos que se consumiron 90 gramos por día. E, como sabemos a poboación que sirve a depuradora, vamos a poñer 100.000 habitantes aproximadamente, pois xa sabemos cuánto se consume. Pois neste caso serían 900 miligramos de cocaína a día por 1.000 habitantes, que se suele expresar por 1.000 habitantes. Bueno, para que vexades que non é tan difícil. Non sempre se fan todos os pasos, pero bueno. A idea é sinxela, unha vez que o coñeces. E tes os datos, claro. Bueno, como vos digo, a primeira vez que fixamos isto foi a nivel europeo, foi en 2011, non? Vedes aí ese estudio e fixadevos, bueno, que Santiago foi unha das primeiras cidades. De feito, se mirades no Observatorio Europeo, debe ser das poucas cidades que releva reportando datos todos os anos nestes últimos 11 anos, incluso durante a pandemia. Daquela 11 países, 19 cidades. Fixadevos que agora o estudio implica xa 118 cidades, os que participaron no ano pasado. E quales foron os resultados deste primer traballo? Pois, unha sorpresa. Que se consumía aquí? Pois, cocaína e cannabis, era o que máis se consumía. Nada sorprendente, cual confirma que, bueno, que tampouco están facendo cousas extranas, non? Anfetamina, prácticamente non. MDMA, pois, non moito. Donde se consume anfetamina? Pois nos países nórdicos e metanfetamina, no oeste de Europa, onde non consume cocaína. Bueno, eles prefiren producir as súas sustancias estimulantes coas súas problemáticas particulares. Digamos que sustitúen unha sustancia pola outra. Que pasou cando se publicou este estudo? Pasou isto que vedes aí. Pois, publicación en La Voz de Galicia. Santiago, unha das localidades con máis consumo de cannabis. Claro, había 19 cidades en toda Europa. Bueno, pero non foi só en Santiago. Pues, mirabas a prensa local de Castellón, non? E decía, en Castellón se consume tanta droga como en Londres. É moi fácil, tú tes unha lista de varias sustancias, buscas unha cidade con moita poboación e xa tes a comparación e o titular automáticamente feito. Bueno, así que xa sabemos como funciona a prensa. Hai que ter cuidado co titular. A veces o que hai escrito detrás do titular pues pode ser mellor ou peor, pero o titular normalmente é bastante perigoso. Isto foi en 2018, ainda peor. Cando se publicou cocaína a puñados, e digo, nós aí levando traballo para analizalo cando podíamos ir aí a collelo a presadas. Pero a realidade é que se escarbamos un pouco, o titular estaba aí. En 31 cidades, perdón, das 31 cidades en 26 había un aumento de cocaína. Aí estaba a noticia que non viron os xornalistas del Correo Gallego neste caso. Porque aquí teño os datos de Santiago desde 2011 a 2017, poder ver, bueno, primeiro que aumenta o consumo fin de semana, nada sorprendente, pero se comparamos as semanas, vedes aí que en 2017 había ese pico, non? Porque publicouse en 2018, pero eran datos de 2017. Había ese pico, aumentar o consumo. E ese consumo non só aumentar en Santiago, aumentar en moitas máis cidades en Europa. E de aí o Observatorio Europeo dixo, aquí está pasando algo. Por qué? Porque a auga residual é máis inmediata que outros indicadores, non? Pues as enquisas se fan cada 2 anos, tardan un tempo en procesar. Isto é máis rápido. E sacaron unha alerta, e aquí está pasando algo ca cocaína. E, de feito, bueno, se seguimos a serie histórica en Compostela, poder ver que houve un aumento hasta 2019 e agora está estable. Pero isto non é que pasara en Santiago, pasou en moitos máis sitios. Qual é a razón? Máis consumo, máis pureza, non está moi claro, pero probablemente unha combinación de ambos os factores. Bueno, tamén para poñer algún exemplo, bueno, isto é deste ano en el país, pois como vedes un titular máis normal, non? E un artículo ben elaborado, neste caso, ademais de Jessica Mouzo, que é unha xornalista que está en Cataluña, pero é galega, entonces facemos un pouco de publicidade para que non diga que eu estou aquí con xornalistas zacadas. Bueno, este é un pouco o noso background, pero nos dixemos, bueno, como está o tema este da análise de augas residuais no mundo? Vale, isto pensámoslo en 2016, agora é outra cousa. E vimos, vale, hai este programa europeo,
que facemos unhas mostras unha vez a semana, unha semana ao ano. Pero claro, despois vías isto. Finlandia, desde 2012, miden o 30 ou 50% da poboación, con auga residual. Australia, eso xa era o paradigma, co 65% da poboación, un programa que teña, non sei, $1,5 millón de dólares invertidos. Nova Zelanda, Brasil, entonces que pasou? Pues que, claro, somos envexosos. E, bueno, dicimos, hai que unirse e montamos a rede Sarnet, non? A rede Sarnet é unha rede de centros en España que traballábamos nesta temática, non? Que coordinamos desde aquí, desde que se creou, obtivemos unha pequena axuda e empezamos a facer xornadas a dar o coñazo, se me permitides. E hoxe en día, pois, Sarnet, pois xa somos máis de 14 institucións, como podedes ver, vale? E temos un proxecto do Plan Nacional sobre Drogas, vale? Cun orzamento de 100.000 euros, pensade que non é Australia que ten $1,000,000 e pico de euros, vale? Así que, bueno, xa antes de ter este proxecto fixamos un piloto, é dicir, vamos a facer unha demo de a ver que podemos facer, non? E fixamos un estudo, unha semana completa, en 17 depuradoras, de 7 comunidades autónomas. Como vedes aí, 6 millóns de persoas. Despois, o que estamos facendo agora no proxecto é evidentemente máis ambicioso, temos xa 27 depuradoras, 10 comunidades autónomas e un proxecto a 3 anos, vale? E, por suposto, tamén unha maior cobertura en cuanto a tipo de localidades. Bueno, resultados, que é o que interesa aquí. Ben, este foi o primer resultado que vimos. Isto xa nos deu unha cara como se nos dera unha lavazada de cada lado. Por qué? Fixadevos na gráfica da dereita, porque a da esquerda é un zoom. Que pasa na gráfica da dereita? Pois que aquí, en Bilbao, había un consumo de anfetamina 10 veces superior ao do resto do Estado. As enquisas decían que era o doble. Ostras, que fixamos aquí? Bueno, volvemos a analizar as mostras e nada, igual. Entón, dixamos, vamos a pensar, a ver que pasa, porque igual hai alguna explicación. Xa vos dixen que nós aquí o que medimos é anfetamina, non temos metabolito. Entón, por que pode haber anfetamina na auga residual? Porque alguén o consuma e o excrete na urina, porque alguén o tire polo váter, non? Hai unha redada policial, en a que toda a semana tirando anfetamina polo váter era de moitos diñeiro tirado. Ou tamén, porque neste caso, hai un fármaco que é a lisdesanfetamina que se prescribe para tratar o TDAH, en que a prescripción non era moi alta. Que pasa? Que a anfetamina é unha sustancia, pero son dúas sustancias. Por qué? Porque é unha sustancia quiral, que quere decir que temos a anfetamina de un tipo e de outro tipo. A típica imaxe, as dúas mans, a man dereita e a man esquerda, non? Pois a man dereita é a que é activa, é a que o organismo humano lle gusta. A outra, se ten que irse apañando coa outra, pois apaña, pero podendo ter esta, é o mismo que se comprades ketoprofeno e desketoprofeno. Se comprades desketoprofeno, digamos que é o doble de activo que o ketoprofeno, porque só ten o principio activo que é máis activo. Vale? Entonces, medimos os dous. E que pasaría? Se o consumo fose da sustancia lisdesanfetamina, só obtería a man dereita, porque só dá lugar a desanfetamina. E que pasou? Que había máis man esquerda que man dereita. Iso que quere decir, non é prescripción. Non é que o tiraran polo váter. Se fora polo váter serían iguais. Por qué? Porque o que se consume é unha mezcla dos dous. Se hai máis da man esquerda é porque é consumo ilegal, porque eso pasou polo organismo, porque o organismo metaboliza máis a man dereita que é a que lle gusta. Entonces confirmamos que había un consumo ilegal. E de feito, isto é datos de 2021, fixadevos aquí, estas 5 barras son 3 localidades diferentes de Euskadi, é dicir, non é só a zona de Bilbao, é en toda Euskadi, o sea que está confirmado que sí, hai un consumo moito máis alto de anfetamina ou speed. Que pasa ca metanfetamina? Bueno, a metanfetamina é unha sustancia bastante dañina. Entonces, no Plan Nacional sobre Drogas están moi preocupados, porque se entra vai ter uns efectos moi graves, porque é moi adictiva e ten uns efectos bastante dañinos. Como vedes, pois o consumo é bastante marginal, excepto a zona metropolitana de Barcelona, e en menor medida Madrid, e despois algunhas localidades grandes. Por qué? Porque está asociado máis ben a determinados consumidores, sobre todo a consumidores que practican chemsex, pero bueno, isto
queda para outra charla dun experto en chemsex. Bueno, digamos que hai uns núcleos de consumidores especiais que suele haber en grandes cidades, vale? E que pasa cando analizamos tamén, porque hai dúas metanfetaminas, a man dereita que é a que activa e a esquerda. Pois normalmente o que se produce ilegalmente é a man dereita, porque se produce a partir dun fármaco que é a pseudoefedrina. Hai outra ruta, pero este é a que se suele usar en Europa. E normalmente nos medíamos e sempre era a man dereita. Pero ano pasado empezou a aparecer man esquerda. Que quere decir eso? Quere decir que empeza a haber movimento no mercado, porque se está empezando a producir por outra ruta. Entonces, probablemente empeza a haber movimento no mercado da metanfetamina. Entonces, é algo que hai que ter cuidado, a ver que está pasando aí. Bueno, isto simplemente é unha enquisa que fixen aí en 2019 en Sociedade Droga Alcohol, pois unha audiencia lle preguntei, a ver, que pensades, cuánta cocaína se consume? Era unha audiencia de especialistas en adiccións. E como vedes, pois a resposta non teño ni idea, porque cada un contestou unha cousa diferente. Entonces, nós procuramos dar resposta. Qual é a resposta? Fixadevos, un aumento dun 50% o fin de semana nese estudio, vale? E podemos calcular canta cocaína se consume. 35 toneladas de cocaína pura ao ano consumido en España, que se consideramos a pureza, pois eso serían sobre 100 toneladas unha vez cortada, e iso ten un valor no mercado de entre 50 e 100, perdón, un valor no mercado de entre 3.000 e 6.000 millóns de euros ao ano. Eso quere decir un 0,5% do PIB. Estamos falando da cocaína consumida, porque pensade que España é un punto de entrada de cocaína a outras partes de Europa, só o que se consume, non o que se trafica. Bueno, MDMA, pois tamén podemos calcular quanto aumentaba, que se movían ao redor de 9 millóns de píldoras de MDMA en España ao ano. Tamén, que pasou durante a crisis do coronavirus? Pois aquí, o primeiro que pasou é que nos pecharon. Entonces, tuvemos que parar o estudio. Pero, bueno, a cosa foi se relaxando e montamos un pequeno estudio, como vedes aí, en 2 cidades portuguesas e 4 españolas, incluída a Compostela, por suposto, con moitos colaboradores tamén, todo hai que dicirlo. E fixadevos, que pasou durante o COVID? Pois, basicamente non pasou nada. De cocaína todo seguía igual. Excepto en Castellón, que sí que había un pequeno descenso, no resto non houve realmente impacto. Vale? Que pasou co MDMA? Éxtasis, supostamente unha droga recreativa 100%. Bueno, o que quero que vexades aquí é uns puntos moi altos, vale? Se os vedes, aquí e aquí. Dices, que pasou esos días? Que había unha festa enorme aquí. Pois que pasou? Volvemos a medir as mans. Abaixo, máis man esquerda, consumo. Arriba, 50-50. Porque MDMA tamén temos 2 MDMAs. Alguén tirar MDMA polo váter. En Santiago calculamos que en torno a 300 pastillas de MDMA. O día antes do confinamento. Probablemente alguén decidiu que se tiña que ir a outro sitio a confinarse e non quería levar eso no coche porque iba a haber bastantes controles policiais. E en Bilbao, isto foi en xuño ou xullo, non recordo. E que pasou? Que houve unha redada policial. Que cuadra ca noticia. Pero polo resto pouco máis pasou durante o confinamento no consumo de drogas. Bueno, que máis podemos facer coas augas residuais? O primeiro, pois, medir sustancias coñecidas, alcohol e tabaco, e tamén intentar ver esas novas drogas. Isto xa é moito máis difícil, porque o consumo é moito máis residual. Tamén hai, cos expertos preguntamos, quanto se consume máis de alcohol durante a fin de semana? E dixeron todos, triplícase, como vedes. Quanto credes que aumenta? Por 10. Pois nada, porque nos gusta exagerar, pero realmente é como o doble, vale? Un 64%, porque o alcohol é tamén moito alcohol de consumo diario, vale? Calquera de nós pode ir agora a tomar unhas cañas e tampouco é algo tan chamativo, ou xente que consume incluso coa comida, bebidas alcohólicas a diario, vale? Así que tamén nos permitiu calcular cuánto alcohol se consume anualmente en España por persoa, como vedes, en torno a 5 litros ao ano. Bueno, cando fixamos o estudio, pasou de sempre. Bilbao, la ciudad onde máis alcohol se consume. Bueno, non sei quen sacou a nota de prensa, pero liouna, porque ademais era mentira, porque se houberan lido o estudio había outra cidade que estaba por encima, pero bueno, nin siquiera leron o estudio, simplemente colleron e dixeron, pues venga, me chamaron da
Delegación de Telemadrid en Euskadi. Digo, pero como é posible a delegación de Telemadrid en Euskadi? Como é eso? Bueno, en fin. Que máis podemos facer? En caso de drogas, pois podemos facer máis cousas. Entornos especiais, é dicir, medir que pasa cando hai un festival, medir que pasa nas prisións. Tamén hai algún estudio en escolas e institutos, isto xa é bastante discutible se é ético ou non é ético, intentar capturar estas novas sustancias. Non sei se vistedes na prensa algo da cocaína rosa, tamén coñecida, tusi, que é a cocaína rosa? Pois non é cocaína, realmente é unha mezcla de ketamina e MDMA, pero é puro marketing, dixeron cocaína rosa e se vende mellor, pero é mentira, é ketamina. Bueno, isto é un estudio que fixamos con os colegas croatas que se comparou en Split con cuánto se consumía no inverno, no verán e cando había un festival, vale? Porque, bueno, é unha cidade bastante turística, simplemente que vexades, nicotina, máis ou menos igual, alcohol aumenta cando é o verán, aumenta cando hai un festival, e sustancias máis recreativas máis fortes, MDMA, pois o festival de música se multiplica por 10 e tamén aparecen outras sustancias, vale? E isto tamén son datos nosos de Sarnet deste ano, perdón, de 2021, donde miramos ketamina solo o fin de semana, e como podedes ver, a ketamina está empezando a entrar, non sei se é por o tema da famosa cocaína rosa que está de moda ou que, pero sí que empeza a entrar. Hai bastante disparidade entre as localidades, pero está aí. Bueno, vale, drogas. Pero vale para algo máis isto de medir as augas residuais? Sí? No? Para que? A ver, para o coronavirus. Por exemplo, non todos o sabemos. Como vedes, isto é un mapa que saquei hoxe desta web, e como vedes, pues, se chegou a medir, ou se está medindo, ou non sei se isto está actualizado, pero se chegou a medir polo menos en 4.000 sitios distintos a prevalencia de COVID medindo augas residuais, como vedes. De feito, aquí tamén se fixo, había algunhas webs, un pouco, a mellor web era a da Generalitat, que ainda funciona, non sei por que se empeñan en facer as cousas como se estivesen no norte de Europa e facer webs con datos públicos e transparentes, pero está moi ben, verla recomendo, porque isto é unha maneira de informar a poboación en tempo real do que está pasando e cada un despois que tome as súas decisións. Pero, ademais do COVID, que podemos facer? Pois cualquier sustancia que nos inxiramos e se metabolice e se excrete en orina, en principio, é susceptible de ser medida. Pero, bueno, non é así. Ten que ser estable en auga residual. Se vistedes non puxen datos de heroína porque é moi complicado por iso. E tamén ten que ser exclusivo, é dicir, ten que ser algo que veña dun corpo humano, non pode vir de outras fontes, vale? Entonces, nós o primeiro que plantexamos é estudiar a exposición humana a contaminantes químicos, por exemplo, os eftalatos, non sei se vos sonan, pero, bueno, os eftalatos son aditivos de plásticos, de feito, ahora veredes moitos. Se comprades unha botella de auga para levar a auga, destas de plástico, vamos poñer BPA free, sin bisfenol A e sin eftalatos. Por qué? Porque hai moita controversia sobre os efectos sobre o aparato reproductivo e, bueno, de feito hai accións legislativas en Europa para irlos prohibindo. Outra cousa vai ser con que se van a sustituir. Entonces, bueno, coñecías o metabolismo e fixamos un estudo. O primer estudio, bueno, fixámoslo aquí unha cousa moi piloto, onde basicamente probábamos o método en Galicia e, sí, o que vimos é que podíamos facer unha estimación media da exposición e comparala contra uns valores seguros que están publicados pola EFSA, que é a Axencia Europea dos Alimentos, da saúde, e tamén pola Axencia Americana, e realmente no dimetil eftalato estamos aí que podría haber problemas, vale? Cuidado. Quere decir isto? Pois isto é unha maneira rápida de ver se pode haber un problema. Despois xa podemos confirmar facendo estudios máis, pois con mostras reais de persoas. De feito, bueno, isto se destacou pola Unión Europea pois como unha cousa potencialmente interesante. E despois o aplicamos tamén dentro de Sarnet a máis mostras, vale? De distintas cidades e como vedes o dimetileftalato, esta liña de aquí sería para bebés que gatexan e, por tanto, están máis expostos ao pó doméstico que tal, pois estarían máis expostos, podría ser bastante perigoso, vale? Bueno, ahora mesmo estamos traballando con outras sustancias, por exemplo, o bisfenol A, pero, bueno, non vos vou aburrir con tanta detalle. Entonces, en principio, como podes ver,
realmente só vos presentei algunhas aplicacións, sobre todo de drogas, que é no que máis temos, estou acabando agora. Pero, en principio, hai moitas posibilidades. Xa se fixo con plaguicidas, con toxinas, hai estudos de incluso medir cortisol e cortisona en auga residual e ver como estresada está a poboación. Creo que hai un estudo nun campus universitario americano e, bueno, evidentemente os alumnos están máis estresados durante o período de exames, non? Que aumentan os niveis de cortisol e cortisona na auga residual. Entonces, bueno, ten moitas posibilidades. Pero tampouco hai que pedir milagros. Non ten todas as respostas, non o pensedes, non? Non lle podo preguntar, eu podo preguntar se vai gañar o obra o fin de semana, pero seguramente a auga residual non o sabe, vale? Con isto quero decir que a auga residual é un indicador, pero hai máis, hai que ter en conta máis, vale? Por exemplo, o tema de drogas, pues simplemente, como vou facer un pouco de publicidade tamén da rede Riapad na que participamos, que é unha rede que está centrada no consumo de drogas desde moitas perspectivas a nivel nacional, e tratamento, prevención, e nos levamos a parte de indicadores, vale? Que saibades, bueno, que temos a parte de auga residual, tamén temos agora un proxecto de análisis de xeringas en persoas que se inxectan drogas, porque é poboación a que non se pode chegar. Aí tamén se van medir urxencias hospitalarias, e, bueno, isto non facemos nós, pero hai un grupo aquí de toxicoloxía forense na Universidade de Santiago que tamén ten un proxecto moi interesante sobre a presenza de psicofármacos en saliva de conductores, para que vexades que aquí en Santiago temos aquí un pequeno hub de medida de consumo de drogas. E, bueno, con iso xa acabo. Grazas pola vosa atención. Muy bien, pues muchas gracias. Ahora, como siempre, después de esta exposición, tenéis la palabra para abordar cualquier tema que haya quedado en el tintero y que tengáis interés en aclarar. Sí, Álvaro. Hola, boas, moitas grazas pola poñencia, moi ilustrativa, moi interesante. Queríache preguntar, porque realmente estánse desenvolvendo moitos métodos analíticos, estánse chegando a concentracións ínfimas, prácticamente, e un espectro moi amplo de sustancias. Sabes se a lei vai en paralelo a isto? Refírome a temas éticos, porque, claro, nos a mostra, se a tomamos na depuradora, pois moi ben, é anónima, pero se a tomamos na porta dunha casa, pois é un método de vigilancia que quizáis choca de frente coa ética da demasiada vigilancia que se pode efectuar á poboación. Quería saber un poquinho a túa opinión ao respecto. Entendo que a cuestión é unha cuestión ética, basicamente, non? De onde podes tomar mostra e onde non podes tomar mostra. E que faz con esos resultados, non? De feito, nós temos pensado agora facer un estudio nunha prisión, pero claro, non vamos a dicir en que prisión, non? Públicamente. Igual que, como vistes, hai cousas que puxen nas gráficas que non puña que cidade era, porque, bueno, se eu digo unha cidade moi grande, pois non é moi problemático, pero se digo unha localidade pequena de Galicia que estamos medindo agora, pois, e os resultados casualmente dicen isto se consume moito aquí, pois é bastante problemático. Eu creo que non é só unha cuestión de que midas, que tamén, pero tamén como comuniques, non? Tampouco é ético ir porta a porta, pero non creo que eso se fixera de momento, polo menos. Más preguntas? Sí. A ver. Sí, primero, darte las gracias por una conferencia tan ilustrativa como la que has impartido. Te quería preguntar una cosa. Has mencionado varias veces el tabaco, pero no has dicho nada del... ¿El consumo de nicotina o la nicotina qué nos dice sobre el tabaco? Non puxen nada, porque realmente os resultados de nicotina non son tan chamativos, porque o consumo de nicotina é máis uniforme, non? Entonces, dices, bueno, a mellor tampouco é tan interesante, porque hai outros indicadores, como é a venta de... As ventas, que en España están hai unhas moi boas estadísticas, pero, bueno, nunca sabes se o que vendes aquí, se consume hoxe, mañá ou cuando. Sí que non puxen datos, pero sí que temos datos de 2022, o que pasa que non están completos, tampouco quería poñer datos que non estén completos. Parece que hai unha certa tendencia de disminución de consumo de nicotina. Yo es que soy cirujano maxilofacial y trato cáncer en el que el tabaco está directamente implicado. Entonces sería muy interesante qué es lo que pasa con la población, con el consumo de tabaco. Sí, outra cosa que queremos facer, en que xa veremos que sale,
con isto que estamos tendo, estamos recollendo tamén indicadores de urxencias, de admisións en urxencias, creo que son os CIE-10, creo que son os códigos de urxencias hospitalarias, e vamos a intentar ver se hai algún tipo de correlación de zonas onde haxa máis consumo de X sustancia con máis incidencia de algunha patoloxía, pero eso está por ver ainda. Pero sí, tampouco dixen que o tabaco era nocivo, igual que dixen co alcohol, porque eu creo que isto é bastante máis coñecido e evidente, e o alcohol é a sustancia que máis se consume tamén, por iso dixen. Quería unha pregunta, sei que da análisis de agua residual non se pode saber, pero se hai alguna información sobre o consumo de drogas por tramos de idade, simplemente por si era interesante saber cando se empeza ou que idade se empeza o consumo das drogas e se se pode saber eso. Gracias. Sí, claro que hai, porque nas enquisas de poboación xeral están estratificadas por idade, según, claro, depende cuántos, como de representativa sexa a toma da mostra de persoas a que se entrevisten, se pode desagregar ou non, pero sí que hai datos e son públicos, non? E as enquisas de estudantes de secundaria, pois tamén lle preguntan a que idade empezaches a consumir, o sea que sí que hai datos públicos. Eu non sei agora mismo cuánto, sí que se está comentando que o consumo, por exemplo, de cannabis cada vez é máis temperán, pero bueno, non é ao que me dedique, ainda que me interesa sabelo, pero bueno, non teño os datos recentes, polo menos. Sí, a mí chámame a atención si tedes coñecemento de que... Podes berrar un poquito máis? Sí, si tedes coñecemento de que as administracións públicas utilizan estas datas para facer políticas públicas de prevención, incluso de atención da saúde, etc., porque creo que é un insumo moi importante. Non sei se hai articulación ou utilización destas datas por parte das administracións. A resposta é, os datos téñenos. A resposta é esa, os datos téñenos. De feito, ainda hoxe lle mandei un email a directores do Observatorio Español para que incluyan o que facemos nós no seu informe anual, para que, xa digamos que é un indicador un pouco máis estandarizado. Os datos están aí, hai cousas moi chamativas, pero non sei se digo, eu se estuvese en determinado sitio onde se consume determinada sustancia, debería facer unha campaña de prevención dedicada? Pois probablemente sí, pero non. Supoño que tamén é unha cuestión de cantos recursos se están dedicando al tema de adiccións para facer este tipo de actuación, non só medir, sino despois facer a actuación. Más cuestiones? Sí. Antes expusiches un exemplo no que a variación do ratio enantiomérico demostraba un aumento da demanda. Podes empregar a variación do ratio enantiomérico para detectar se ao suministro trasládase da importación, quizáis internacional incluso, a unha produción local? É moito supoñer, pero o que sí que se hai un cambio é que hai un cambio no mercado, que se este producindo, normalmente se supón que a metanfetamina, que é onde houve máis cambio, viña de Centro Europa, onde se producía e se traía. Que este cambiando o que encontras é que hai algo, ou cambian o método de producción, máis probable que cambie incluso o suministrador. Que haxa produción local incluso non é descartable, ¿no? Porque hai métodos de producción que dan os enantiómeros e despois hai métodos de recirculación para purificar o enantiómero activo. Pero, bueno, con estos datos sería demasiado especulativo dicir eso. ¿Más cuestiones? Hoy además tenemos tiempo. Sí. O que me preocupa é se hai que preocuparse. É dicir, que dos datos que ti vas analizando, cales son os que chaman a atención e se realmente a cidade, neste caso, non? Porque as tomas son por cidade. Se a cidade se ten que preocupar en algún aspecto ou non? A cidade ten que preocuparse. A quen lle corresponde tomar esa decisión? A cidade, non? En primer término, as persoas que teñen responsabilidade nesta política, non? Que, bueno, nos datos, evidentemente, nos comunicamos ao Concello e a xencia tamén que traballa na UMAR, na Unidade Municipal de Atención ao Drogodependente. Eu entendo que non hai unha excesiva preocupación, por exemplo, en Santiago, porque, bueno, os datos tampouco son nada disparados,
Sí que en algún caso nos preguntaron pola heroína, pero, bueno, como os digo, é difícil de medir e eu creo que era un tema máis de visibilidade, de que se botaron os heroinómenos dunha zona e xa non estaban nunha zona escondida e agora están nun sitio onde os ven, pois claro, hai alarma social. Pero hai que preocuparse, pois claro que hai que preocuparse, pero non é algo novo. ¿Alguna pregunta más? Bueno, yo quería agradecerte tu charla, que fue fantástica. Quería hacerte dos preguntas. Una relacionada con el alcohol. O sea, el alcohol se elimina bien a través de la orina, pero tiene también otros marcadores que de alguna manera tienen más tiempo de recorrido que el propio alcohol y desaparecen más tarde. Eso, digamos, supone un sumatorio a la presencia de alcohol, la presencia de sulfato de etilo o de etilglucurónido, o se suma al alcohol que encontráis simplemente por el análisis. O que medimos nós é sulfato de etilo. Existe outro metabolito que é o glucurónido. O problema é que o glucurónido, como a maioría de glucurónidos, non son estables en augas residuais, entón non se poden medir. Entonces, normalmente sempre usamos o sulfato. E o sulfato, hasta onde eu sei, se excreta relativamente rápido. Non é como no cannabis, por exemplo, se viramos, hai un perfil de uso diferencial de cannabis o fin de semana. Probablemente non é tan marcado e non o imos ver porque a excreción dos metabolitos do cannabis é moito máis lenta, non? Se excreta varios días, incluso despois de tomar o cannabis, se excreta o metabolito de THC, non? Entonces... Mira, ¿y qué pasaría si hay un laboratorio clandestino en una ciudad en el cual tiene que verterse algo a las aguas residuales, al sitio? ¿De qué manera eso se puede, digamos, detectar? Ya sé que se puede detectar, pero, digamos, evaluar con respecto a una situación, en fin, muy extraña, pues yo que sé, de una ciudad que comparativamente con otras, pues tiene un nivel de cocaína muy alto y que eso llama la atención, ¿no? Es decir, yo no me acuerdo ahora muy bien, pero me parece que era Miranda del Ebro, que no me acuerdo si era Miranda del Ebro, que daba unos valores de cocaína muy superiores a Barcelona o Madrid, cosa que, digamos, de alguna manera choca, ¿no? Por lo menos aparecía así en las famosas noticias de periódico. Pero con respecto a los laboratorios clandestinos, ¿no puede ser eso un indicador de que la policía detecte ese tipo de laboratorios y, digamos, siga, pues, a través de algoritmos, a través de, en fin, de determinados tal, siga el camino de detección de esas sustancias? Sí que se pode facer. Bueno, o primeiro, Miranda del Ebro sí que fora moi famoso e vos saíra na prensa e fixo moito dano, porque era cando estaba empezando esta metodoloxía e eu creo que aí había algunha historia de algún festival ou algo de por medio que alteraba os resultados. O que pasa que, bueno, tamén hai que pensar que estamos sempre falando de consumo por poboación. Entonces, que unha cidade sexa máis grande e que a outra non quere decir que teña máis consumo porque está normalizado por poboación. No tema de laboratorios clandestinos, pois é o primeiro que pensamos cando falábamos de Euskadi, digo, ostras, aquí porque hai tanta anfetamina neste sitio, pero hai maneiras de diferenciarlo, non? E sí que hai proxectos que, bueno, se fose cocaína sería máis difícil porque o metabolito non se forma en augas residuales, non se forma moito e veríamos moita máis cocaína que metabolito, non? E se non hai moita máis cocaína que metabolito é que non hai un vertido directo, non? É que hai consumo, pero sí que hai estudos e hai proxectos internacionais onde buscan en auga residual pois non só as sustancias, sino os precursores e incluso subproductos desas reaccións e miran onde aparecen, incluso por distritos, e intentar trazar a ver onde está. Hasta onde os sei, en España isto non ocorre porque se supón que non hai demasiada produción deste tipo de sustancias aquí. Aquí o consumo é fundamentalmente de sustancias extraídas de produtos naturais, de cocaína e cannabis, e despois, claro, a MDMA normalmente se importa, entonces non é algo que se busque porque se asume que non hai demasiado desto, xa veremos se isto cambia, porque igual que está pasando co tema da
do cannabis, que ahora mismo hai un montón de producción de cannabis en España de maneira ilegal para exportar moitas veces a outros países. Eu estuve en setembro, había unha reunión en Madrid do CITCO, que é o Centro de Inteligencia contra o Terrorismo, que estaba a Policía Nacional, a Erchaina, todos os corpos de seguridade, e non sei, parecía unha terapia de grupo de policías, non? Parecía, eu fun ali e parecía unha terapia de grupo. Mira o que temos nós aquí. Os do mozo de escuadra decían que aquilo era tremendo porque había unha produción total, tiñan que archivar montón de toneladas de planta de cannabis que despois, claro, como conservas eso moito tempo, que incluso xa chegaran a saltar unha comisaría e roubalo, que, cousas tremebundas, non? En Euskadi non tanto, pero en Cataluña está desmedida a produción ilegal de cannabis. En Euskadi tamén decían, pois aquí, se nos precintamos esta nave que ten material eléctrico e tal, aos 2 días sabemos que vai desaparecer, porque non podemos estar vigilando todas as naves e desaparece rapidamente. Así que, bueno. Muy bien. ¿Alguna pregunta más? Bueno, pues cerramos el acto y, como siempre, en nombre del Ateneo, Tito, queríamos hacerte un obsequio para que tengas un recuerdo de tu paso por aquí, y muchísimas gracias por